Intención de voto. Vanessa, 64%. Petróleo, 36%. Voto decidido. Petróleo, 54%. Vanessa, 46%. Habrá que esperar a despois do debate. Porque hai moi pouca xente ca súa visión, candidato Efectivamente, opositor. o dicir que son pioneiro, pois é o que quero dicir, que hai pouca xente ca nosa visión, porque tanto a visión de Vanessa no tema... É unha das cousas que máis admiro do meu contrincante é o seu coñecemento. Isto é increíble, só lle falta comerse a bicos. Houve un momento en que pensei que estabades os dous na mesma lista. Hai que enfadarse un pouco, hai que ser un chisco combativos. A miña familia nin mentala! Non, si non a menciono. Non! E sabes por que non a menciono? Porque ti non tiñas unha casa. Ai! O teu pai dixo que ia por tabaco e fugouse cunha coriza. E a lercha da túa nai, que era unha morta de fame, que non tiña can, que veña Morta pola de fame? calderilla, viña Morta pola de fame? cascarilla. Morta de fame eu? Sí, O morto de fame es ti. Petróleo. Petróleo. Vanessa. Petróleo. Uy. ¡Petróleo! ¡Ay, despois deste novo reconto, temos a Vanessa con 604 votos e a Petróleo con 605 votos. ¡Novo alcalde de Porto San! Ben, o mellor será comezar polo principio. Vou expor os feitos dunha forma clara e concisa, sen rodeos. Mellor ir ao gran para que a narración non perda a súa forma e manteña o interese... Xa me estou enredando. Mellor comezo outra vez. Sirva esta grabación como proba de todo o acontecido por se algún dos meus achegados ou a min mesmo non sucedese algo. Quede constancia de que non temos desexo algún de suicidarnos e de que se sufrísemos algún accidente sería todo menos fortuito. Todo comezou o día da toma de posesión do novo alcalde, o noso querido Petróleo. Un home ben popular por estas terras, con carisma, con moito carisma. Con exceso de carisma, diría eu. E pouco afeito ao protocolo. Por que terás ti Que? que disfrazarme a min? Non é un O arete disfraz. non o quito, o arete non o quito. Non o quite, ok, pero pon a gravata. Home, Que non tiñas parado, Está ti. guapísimo. Ata que acabei disfrazado, que non non tiñas disfrazado, parado. está guapísimo, papi. Agora tens que cuidar a tu imaxe, ok? Es un cargo público, que es un cargo público, ok? Cargo público. Cargo público era no bar. Sí. Eu tiña un bar. Eso é cargo público. Eu tiña que estar no bar, que está o bar Papito, desatendido. No bar está Laura. Fíxenlle un contrato de media xornada. Miña Así que... nai, que corazón ten a miña muller media Papito, xornada. eu vou ir por ali. Vas facela millonaria. Vou ir por ali a axudarlla, pero que eu tamén necesito tempo. Son a primeira dama.
pasei polas vosas vidas como unha visita breve e fugaz, pero o bastante intensa para me quedar marcada na... Portozás necesita. Non, é outro folio, ese non. Hai que enumerar as páxinas. Memoria. Marcada na memoria. E agora é o momento de proceder ao intercambio de papéis. É para min unha honra entregarlle ao meu sucesor este bastón. Moitas gracias, Vanessa. Un bastón que simboliza o poder e o rumbo recto que debe reser as accións do novo alcalde. Só me resta desearlle sorte e feliz singradura. Pois... Son unhas palabriñas fora do guión para agradecervos a todos o impecable comportamento democrático que tivestes durante as eleccións e tamén durante o meu mandato. En fin, que contedes conmigo para o que faga falta. Algunha pregunta? Moitas gracias, Vanessa, por estas palabras. Eu non teño nada escrito que eu non... Vaya, os americanos empesan isto con un chiste. A min díxome Lindiña que empezara con unha adiviña que cal é o mellor consello da Costa da Morte. Pois somos nós, non é? É dicir que, home, eu estou sorprendido polo vosso apoio, pero que vou luitar moito por Portosás, polo mar, pola xente de Portosás, porque volvo a ver rapazada na Costa da Morte, que estáse perdendo a rapazada toda. E moito deso é porque... O discurso de investidura foi longo. Moi longo. Excesivamente longo. Pero despois tivo lugar o momento clave de toda esta historia. Foi, para ser exactos, o día de autos, ás 12 horas, 20 minutos pos-meridian, hora peninsular. E todo por culpa do mapa. Embalaches un pouco. Parecías Felipe González co conto ese do traballo máis de vivenda, É que, Carlos, é que me atacaron os nervios. Eu sentino dicir nalgún sitio, eu inda por riba, non che nasín eu. Pa estes perendegues non che nasín eu, che. E tranquilo que... Aquí estou eu para axudarche. Queres que te axude en algo? Que non sei, é que eu non me remexo aquí. A mesa esta é moi alta, xa. Ala. Veña, Celso, home. Reláxate e céntrate. Que problema tes? Só tens que deixar ir. Coñece a vila, a xente confía en ti. Isto vai ser fácil, xa verás. Tamén. Que me ia dicir a min, Che, Celso Puja, alcalde de Portosás. Miña nai querida, eu non sei, teño ganas de luitar por esta xente. E non sei, de luitar por... Se buscas nese mapa, vas mal, Portosás aí non aparece. Ai, que carallo, que non aparece a Cormella, que pasa? Son parvos os que se fan os mapas, lo? Non, son cuestións xeopolíticas. Non todos os concellos teñen a mesma entidade. E o grau de detalle dese mapa non dá para que apareza Portosás. Que Portosás non aparece no mapa nin ten emblemas. Entendes? Os sinais de identidade son moi importantes. Unha bandeira, che, unha bandeira, lo... Que leven os barcos polo mundo adiante, che. Jústame. É un aquel dun himno. Pois un hino non estaría mal, Un hino. Son un animal gobernando cando me puño, lo... Pois, e sabes que podíamos facer tamén? Viña. Un proceso de irmanamento. Que iso custa moito aos políticos. Pero que... Mira, non hai concello que non teña un concello de irmán. Ajá, pero Cormelle, Patenas, non? Cormelle. Non. Ten que ser un concello do exterior para... Ten que ser. Para fomentar o intercambio cultural e o contacto entre países, a mestizaxe, sabes? E como fajo eu... Ti deixame a min. Deixame a min que xa buscarei Mellor era. Axeitado, sí. Porque non vale calquera. Claro. Non, porque ten que haber, cando menos, ten que haber certa afinidade. E así foi como o noso alcalde, asesorado por un servidor, comezou a súa andaina. Non imaxinábamos o que nos agardaba. Tras a chegada á alcaldía, algún proxecto, señor alcalde? Home, moitos de momento son ideas, non? Pero
Pero vai, sobre todo, pedirlle colaboración aos veciños, porque o Consello son os veciños e os veciños son o Consello, como dicía outro. Pero non? vai facer algo ou non? Si, vai, teño o tazo de idea. Xa a primeira idea que teño é poñer a todo o mundo a pintar, non? Que todo o mundo colla un papel, un bolígrafo. Mellor era que colleran un rotulador e todo o mundo a pintar. Pero está a falar dun concurso de debuxo. Non, home, descúlpame, Blas, explícame como o carallo. Quero dicir, hai que facer unha bandeira de Porto... Hai que facer unha bandeira en Porto Sás, meu home, que estamos sin bandeira, non? Belinda, Entonces, pois... quería dicirche que vos estou moi agradecida por darme traballo. Porque a verdade é que me ven moi ben. A ver se aforro carto se podo estudiar na Coruña o ano que ven. Claro, non hai de que, Laura. Mira, alguén tiña que botarnos unha man agora que Celso está tan ocupado. Non, mira, esta copa é mellor para viño de agulla e para champaña. Para viño é esta copa ou a taza. E Ramón sempre toma na taza. De todos xeitos, pensas que eu fago moi mal para ser o primeiro día? Non, hai xente moito peor. Mira, isto non ten ciencia ninguna. É cuestión de collerlle o truco, eh? Quero dicir, pois, tamén facer o mismo. Explíquese un pouco mellor. Mira, parece que nació para cargo, eh? É que Carlos tamén axuda moito, Pa min que acusa esa da bandeira e do himno, é cousa súa. Ai, que va, Rosa. Celso xa soñaba con eso 3 días antes da súa coroación, eh? Coroación, pero a ti chove, che, Belinda. Nomeamento. E vai que chuta é por 4 anos, Esa muller que se lle subiron os fumes, non ves que trases leva? É pola imaxe, Rosa, ou quererás que unha muller dun cargo público vaya por aí con pintas de mariñeira. Ei, non fajas caso, Belinda. Estás moi guapa. Xa o señor. A min esa manjanchada dos himnos e os irmanamentos non me cheira nada ben, Porque dixo eu, de onde saen os cartos? Do contribuinte, como sempre. Pero mira que es atrasado, Ramón. Non ves que eso da música está moi de moda e, ademais, se coñece así Porto Sás, pois mellor que mellor, ou non? Vai, dai. A min sempre me tirou a poesía e mira ti por onde. Eu vou preparar sorte, apuntaste? Eu apunto-me un bombardeo. Damos unha propina ás musas e verás que versos nos saen. Tan importante como a inspiración é a interpretación, Pa iso Carlos, está mal que o diga, pero el interpreta dun xeito, ten unha voz que é moitísimo mellor que o Bisbal, Pero onde vai? Sí, pero é ilegal, Rosa. Por qué? Porque Carlos é unha especie de asesor do alcalde e sempre tería trato preferencial. É mellor unha voz imparcial. Sí, debería figurar nas bases que non poden participar nin familiares nin achegados ao Concello, Pois mira, un consello. Metedelle música caribeña, Porque seguro que a Celso gustalle un montón. Home, Belinda, a cousa tampouco é así, Porque xa me dirás, o hino de Porto Sás a ritmo de cumbia. Ai, mira. E así foi como en Portozás se desatou unha febre creativa sen precedentes. Grandes talentos que ata entón permanecían acochados saíron á superficie. A upa Monte da Moura, arriba pena furada, que a Portozás eu lle canto totalmente entregada. A xente que aquí vivimos entre peixes e escamas temos no bico un cantar e na alma pandeirada. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la la. Ai, que dispendio de talento, Pitusiña. Mira, tes sorte que Rosalía de Castro xa morreu, porque senón poñeche unha demanda por plaxio. Como que plaxios? Se é un estilo tradicional, e o tradicional sempre é parecido. Muller, pero podemos cambiar o de no bico un cantar por música nos beizos, digo eu. Que va. Non ten rima. E se non ten rima, non hai estrofa. E se non hai estrofa, non hai himno. Pero da rima xa non se leva. Eso de rimar corazón con camión e camión con pantalón está totalmente desfasado, Pitusa. Escuche, hermano, la canción de la alegría, el canto alegre del que espera un nuevo día. Miguel Ríos, o himno por excelencia. Beethoven, Pitusa. Arde la calle al sol de poniente. Hai tribus ocultas cerca del río. Radio Futura. E non hai rima por ninguna parte, Sabes que che digo, Isabela? Que somos incompatibles. A ti vaiche o estilo discotequeiro e a min o tradicional. Así que vai ser mellor deixalo. Muller, pero podemos negocialo. Ti renuncias aos tópicos e eu paso polo da rima. Que? Logo, o que estábamos ensaiando... Desde arriba.
Mira, Laura, cun himno é outra cousa. Mírante de outro xeito. É como unha carta de presentación. Como nas Olimpiadas, a bandeira e o himno. Unha parvada, Belinda. Portozás é unha aldea e iso non ten nada de malo. É como se escribe un himno. Habrá que falar das cousas típicas e representativas. Por exemplo, do máis importante da vila. Do máis coñecido do lugar. É como unha publicidade para fora. Mira por onde vou escribir un himno deses. Carai, Ramón, non te tiña eu a ti por tan sensible. Cerradelle pronto que vos vai facer chinchón, Queres calar, neniña? Que carácter, vaya. Por certo, saberedes que o alcohol perxudica moi seriamente a saúde, non? Caralladas. Laura, mira, ven un momento. Pasa por aquí. Que pasa, Belinda? Sinceridade ante todo, que beban, pero que beban informados, non? Vaya camareira que escolliches, vaiche escorrentar a clientela. Mira, Laura, esto é un bar e a xente bebe tamén alcohol, claro está. Que, capitán, como vai ese himno? Eu para cantar teño as jaladas algo cansas. Estou facendo a bandeira. Ai, a bandeira. Bonito colorido, Parece un cadro deses modernos. Hai que saber combinar as formas e máis as cores. Pero que che explico a ti, Ramón Couto, anda. Vai xogar ao chinchón. Vou, home, vou. Calquera día vemos os teus traballos nun museo. Sí, home, sí. Se cadra na casa dos antepasados. Eu que non lle entendo que son estas. Axiña se estendeu a iniciativa. E ao Concello chegaron moitas propostas de bandeiras e de himnos. Tantas que houbo que crear o Comité para a Identidade de Portozás. Un servidor tamén estaba. Pero o máis importante é que nestas alturas xa tiñamos un concello co que ir mandarnos. New Morning. E logo que me decides desta? A cabeza dunha vaca atravesada por 2 remos. A min esta gústame. A min esta gústame. Vaya, daquela maneira, quero che dicir. Os remos simbolizan o mar. E a besta representa o agro. Parece unha bandeira pirata. Si, home. Mira, este ten máis xeito, Mira, unha almofada de palillara rodeada de estrelas. Xa, pero isto, che, é como estas, as imaxes estas do corazón da santa, cas facas todas que parece. Isto ten aquel de seta ritual, Marilín. Home, son estrelas, pero... Son estrelas que representan a Europa. E a almofada de palillara é moi representativa da aquí. Adiante! Está aquí Melgacho. Melgacho! Pasa, fai o favor. Que? Entran máis bandeiras na rede ou xa recolleste o aparello? Si, que nos traes, veña, benvido, sexe. Aí vos la deixo. Burlada. Ei, queda un cacho, unha amiga. Teño que facer. É o traballo. Pola beira. Esta é cheva bonita, Mira, é un peixe dourado dentro dun círculo. Carai, para Melgacho que aínda sabe de simbolismos, Porque o peixe dourado simboliza a prosperidade. E logo o círculo... O círculo pode ser perfectamente o círculo dos aqueles olímpicos. O círculo tamén non ten a bandeira de Xapón. Tamén é? Non, pero que a min o círculo lembrame un concello de Estados Unidos que atopei nun chat que dicían que tiñan na súa bandeira un círculo cunha cruz dentro. Ese cadra é un sinal, non? Ademais falaban de cousas moi semellantes ás nosas. E dicían que querían irmanarse cun concello de outro continente tamén, si. E tampouco aparecía no mapa, porque estive mirando... Tan como a nós, pois ti botei unha ollada, remexei, non, a ver... Claro. O que me chocou un pouco foi que non aparecese o nome do alcalde. Só viña o nome dun líder e máis un número de teléfono. Líder alá é como alcalde para nós. Sí. É lo líder alcalde, é lo... Pois eu non lle vexo nada malo. En cambio, pareceme moi boa idea o de ir mandarse con Consello norteamericano, non? A min tamén. Portozás, vila de pescadores,
Vila de grandes amores, o pobo leva os honores. Mira, Carlos, é que a min soame un poquinho mal. Non sei se cadre polo puño que vai para arriba e para baixo, pero a min o puño... Non, o do puño é por levar o ritmo, muller. Xa, pero queda ranxo, Xa. O puño é mellor quitalo. Home, algo podese mellorar, Pon aí. Portozas, vila de pescadores, Non, mellor, escoita, mira. De Portozas non nos moverán, veña quen veña, no mapa imos estar, porque non. Carlos, un momentiño. Eso non é desta zona, A min soame máis da zona de tipo Chanquete ou por aí. De aquí non. Non, muller, iso é internacional. Xa, pero eu dicía algo máis noso, algo máis folclórico, non? Entendes? Xa, sí, A ver. máis autóctono, non? Máis enxebre. Deso, sí. Xa sei, a ver que che perto, pon aí. Que ben fixeron teus pais o parirte en Portozas. Cando chove non te mollas, cando chove non te mollas, cando fai sol non te queimas. Mira, Carliños, eu non é por levarche a contraria, pero o aturuxo non che saiu moi alá, Non é por nada, pero faltalle... Non é aturuxo, muller, é o chío da pillar a papuda. O que pasa que é o chío da pillar a papuda cando está en celo, por eso non o recoñeciches. Sabes, que non se oi tanto, pero é bastante tamén, que podía ser o chío característico do hino de Portozas, non? Que, ademais, a pillar a papuda podía ser tamén o paxaro emblemático de Portozas, que é unha ave ligada ao mar, como a xente da vila. Podía estar mesmo na bandeira, imagínaste, o solpor e a pillar a papuda contra a luz, sobre o mar. Como é? A que dedica o tempo libre? A palillar, a mariscar. Pregúntalle por que Portozas non está no mapa. É un ladrón que nos roubou o sitio. E dalle tumba, dalle que Portozas xa ten un alcalde. E dalle tumba, dalle que Portozas non pode entrarlle. Agora non. Ramón Couto é o patrón desta vila mariñeira que ten barcos no peirao, riau, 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 e lanchiñas na ribeira, eira, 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 eira. Esta a cantar, Pero, nene, non me poñes olivas co viño. Deixan pasar rapaza que está medrando. Estará. Tranquila, Lauriña, que todos sabemos o que é ter... Cantos anos tes? Abondos para ter traballo e contrato. Mira que rufa. Para, Lauriña, que ainda non acabei. A botella pode levar, se queres. Yeah. Ok. Que apoian a nosa causa. Ia todo ben e levaba un ollo na man. A ver. Ok. Que estaban agardando unha ocasión como esta. Yeah. Tivo que cortar a conversa un momentiño. Claro. Ajá. Tería ele que despachar algo e tal. Claro. Táme caendo ben a min o líder este e máis o sitio, táme gustando tamén. Ti non? É o que nos tes, que te encariñas enseguida. Oiches, o do irmanamento vai ben, pero o do himno é máis o... Que? O a bandeira non sei eu, Que non sei? Por que? Non estarei cagando na máis en pensar, non? Que non, home,
home, que as decisións que ti tomes están ben tomadas. A xente quereche. Yeah? Yeah. Ok. Sei no dicir eu tamén, eso, A ver, que? O alcalde de no morning ten que ir facer limpeza. Correa. Mal sabíamos onde nos estábamos metendo. Home, non, é que o polvo e as sardiñas pase que son daqui, pero que as anchoas... Claro, como a vos irmáns que estábamos dispostos a ser. O primeiro contacto pasaba por unha declaración de intencións e unha morea de agasallos que nos representase. Mirad unha cousa, eu da gaita dicía de mandalo punteiro e máis nada, porque isto van pensar que é un aquele de beber. E mandar isto como se fose unha frauta, É máis nada, che. Vale, o que queirades, pero o traxe de gaiteiro vai, É un emblema, non? Sí. Emblema tamén é o disco dos Tamara, a romba. Pois veña, para dentro. Que máis? E tamén o xogo de queimada, que vexan que temos un pasado celta. Home, postos a mandar tamén mandamos unha respeta dos presebes, o que pasa que non van saber para que é. Xa che dixo eu o que van mandar eles. Unha Coca-Cola, 15 hamburguesas e unha figuriña desa das Torres do Carallo. Boa patenas. Pero o importante é a amizade, Sí. levarse ben, as boas relacións, non? A amizade é ser diplomáticos. Non era? Por certo, eu hoxe mirei, pero non encontrei eso de New Morning por ningures. Xa che dixen, que non veñen no mapa, están tan discriminados como nós, por iso aceptan ir mandarse, sabes? Eso está ben, Carlos, eso está ben. Pero, home, claro, é máis ben que está. Isto vai supoñer, pois o renacer de dúas culturas, entendes? Na mestizaxe está o futuro, iso está clarísimo. Aló, o futuro. Mañán, eles aquí na festa do patrón. Pasado mañán nós, alá nos Óscars. Despois unha boda. Despois, eu que sei, un cabo de ano. E os 5 minutos intimamos que nin de hora, ou non é? Sí, o mellor, vai ti a saber, o mellor ese líder ten un carmiño para a túa carmiña. É todo familia. Non estaría mal, Unha viaxe polo sur de Estados Unidos. Alabama, Missouri... Xa me vexo aí, coa autocaravana con Rosa aí pola Ruta 66, A Ruta 66, Carlos, xa non é nin a metade do que era, Sabes o que soñar non se nos dá nada mal. New morning. Dende logo, estes americanos saben che ben o que fan cando bautizan os sitios, Pois a min New Morning soame a clínica de cirurxía estética. Ou a secta, Nova Mañán. Ou a unha desas igrexas onde hai pastores casados. É que o importante é que estea ben lonxe. Que nos verá cruzar o charco para ir ver os nosos irmáns, Sí, unha panda de americanos patéticos no estilo de Lou. Que va, muller? Fíxate JR, que elegante que era. É rico. É que Sumantas lle arriaba a súa L. A min isto de ir mandarnos cun país que apoia a pena de morte pareceme demencial, Isabela, que negativa te pos cando te pos negativa, muller. Menos mal que o do himno e o da bandeira é máis divertido. Aí tivo unha certa petróleo, Sí. E vos que debuxo ou canción? Unha canción divina. Nin demasiado barroca, nin demasiado popular. O punto xusto. Sobria, pero pegadiza. É o que pasa cando hai diálogo. Pactamos e chegamos a unha serie de preferencias e ao final saiu a nosa é como é, Portozás. Ai, que ben. E non necesitades máis voces, verdade? Non. Ai, que va, entre as dúas temos moito feeling. Sí, hai unha sintonía brutal. Temos química, Loli, e eso nótase. Somos como o dúo dinámico. Ou como as grecas. Igual. Ou como a Pimpinela. Convencedevos, guapas. Os dúos de mulleres sempre deron que falar. Fixadevos María del Monte e a Pantoja. Ademais, os dúos sempre acabaron fatal, Os Pecos, Sergio e Estíbalis, Simón e Garfunkel. Fatal. En cambio, con tres, a cousa xa cambia. Sí, mira os chichos. Que non, Loli, que lle temos o punto moi collido. Os tres tenores, os tres solos de Paraguai, os panchos, que tamén eran tres, os tres rei majos, ata a Santísima Trinidade. 3 é o número exacto.
E como é? A que dedica o tempo libre? A palillar, a mariscar. Pregúntalle por que Portozas non está no mapa. É un ladrón que nos roubou o sitio. Mirándoche os ollos, xuraría que Meliacho che chimpou un bon puñazo. Petróleo empeza xa, non teñas medo a sentirte o noso novo alcalde. Ai, moi ben, Loli. Discurríchelo ti soa? Sí. Pois para a próxima vez, leo o que está escrito. Veña, dende arriba. 1, 2, 3. E como é? A que dedica o tempo libre? A palillar, a mariscar. Pregúntalle... Vimos de excursión, ou? Ai, Isabela, que suciña é ese? E ten a voz moi grave. Soache como a machorro. Loli, xa volvemos outra vez coa mesma teima, ou? É que non te integras. Mira, atende agora e síguenos, Veña, Pitusa. 1, 2, 3. E como é? A que dedica o tempo libre? A palillar, a mariscar. Pregúntalle por que Portozas non está no mapa. É un ladrón que nos roubou o sitio. De roubar os sitios sabedes vos moito, verdade? Non sei por que te enfadas, Isabela. Está claro que ti nos grupos non te sabes integrar. Ai, falaches. Integrar nos grupos. Pois aí quedades, Operación Pailanas. Como é? Que dedica o tempo libre? E movéndose como dúas pilinguis. E non vos conto como hornean. Ai, por favor, que terrible. Mira, Loli sempre metía en discordia, sempre. Loli, o problema é Pitusa, que era quen tiña un compromiso conmigo. Pois mételles un paquete, Isabela. Ten a letra registrada, porque xa sabes que iso é plaxio que está penado pola lei. Sí, de propiedade intelectual, ben non sei. Pero dame vergonza registrar algo tan horrendo. Pero como era a tua proposta? Home, moito máis sensata, con un certo toque rural, pero nada que ver con isto. Preséntate en solitario, entón. Ai, non, xa se me pasaron as ganas de cantar. A ver, muller, como era esa peza? Canta. Pois, home, máis ou menos era... E como é? A que dedica o tempo libre? A palillar, a mariscar... Máis ou menos, xa non sei. Home, é que unha voz soa non vende. Dache un aquel de cantautor, non? Sí, que Sabina non vende, non? Xa, pero é que tiras máis a Alberto Cortés. Ou a Perales. A min soame a Perales, en serio. Vaya, no espírito non cho nego, pero creo que lle dou máis xeito, non? Non lle fagas caso. Nunca che dixeron que tes unha voz de meso-soprano impresionante. A min? Nunca, meu rei. Eu teño aí unha letra na cabeza e viñame ben unha voz femenina. Se ten que ser moi femenina... Mira, desculpade, sí? Ao contrario, a min viñame moi ben unha voz grave con forza, así como a túa. Apúntaste. Como Romina e Albán. E non convén esquecer que un himno debe ser o reflexo de un pobo. Tela a esencia e o espírito do lugar onde nace. Como ben dixo o célebre pensador... Ai, xa perdín o fío. Por onde íamos? Xa, imos alá. Aos poucos días xa estaba todo preparado para o concurso de himnos. Os cidadáns de Portozas quentaban motores. Quen máis que menos tiña os nervios na flor da pel. O sorteo para decidir o posto das actuacións non foi do gusto de todos. Non hai dereito, Loli. Imos de primeiras e iso non é bo sinal. Será que non sodes moi boas e queremos quitar de diante a xiña? Vaya, xa saltou a resentida.
Aprende a competir, guapa. Quen, eu? Ai, que risa, falou María Calas. Oito queixarse ao final e desde primeiras. Mal posto, porque en Eurovisión todos os que van de primeiros non sacan tallada. Mira de parrusa, Tamén ten razón. Sabela, ao final foi xestía que nos deixou a nós. É por Brais, un profesional dos medios. Seguro que les cantan en playback. E nós a pelo. A capela, muller, non sexas mal falada. Mira, mira como lle está xa poñendo o micro á súa altura. E tanto jarrear pa nada, que vai gañar o Couto, que ten unha canción que parece un anuncio. Pois xa está. Xa está, dalle que dalle. Isabela, pasa para o estudio que imos facer unha prova de son. Pasa, por favor. Moi ben. Só, na boca. Que che dicía eu? A enchufadita xa de primeira. Contas ata 5 e dis algo. É só unha prova, despois xa que laremos ben na actuación. Ai, pois é unha prova facilísima. Pois a min que me apoña igual de fácil, Porque como me mande multiplicar, xa se lle vai ir a maño. Perfecto. Moi ben. Loli, pasa ti, que vamos facer a prova. Veña, Loli, sorte. Toma. Mira, logo ti cantas soa. Non, con Carlos, o que pasa é que tan liado con petróleo, sabes, pola cousa esa do irmanamento, Pasa que xa me estou poñendo nerviosa, porque como non apareça... Non, muller, que Carlos é cumpridoriño. Hola. Loli, queda aí. Pitusa, pasa ti que vos contar. Sorte, Pitusa. Sortiña. Aquí está. Hai 6 resultados para a busca New Morning. Moi ben, moi ben, moi ben. Ti fosteis, aparece no internet e que ainda teñen un pase. Claro, señor alcalde, facía falta unha páxina web aquí en Portosás. A ver que fai. Eu teño gana dela, pero... hai que facela. Home, claro que hai que facela, pero non a vas facer nin ti, nin eu. Encargámonos esta. Eso. Escoita da primeira. A nova pílula para o día despois xa é a venda co nome comercial de New Morning. Valente cousa. Ese non son, mira outra, anda. 200.000 copias vendidas do disco New Morning de... Oi. É que internet é como unha biblioteca, con todos os libros abertos e tirados polo chan. Non se atopa nada. Que me mandaría a min, co ben que estaba eu co meu curriolo, no meu cazador, o meu aire. Nada, tamén aparece unha marca de vitaminas, un grupo de veteranos da Segunda Guerra Mundial e un grupo do Ku Klux Klan en busca de captura polo FBI, nada menos. Oiches, de onde sacaches ti este nome? Dun chat, pero ese non son, Gracias, Carlos. É que ao mellor así as vilas pequenas non aparecen, non? E dixo unha cousa. Que? Se miráramos por unha vila máis eu que sei, que apareza no este... Pero ti tranquilo, Carlos sabe o que fai, non? Xa, pero que eu... Xa sei, pero tamén arrimarnos a un. Que non sabemos de que gandería son, xa... Xa, home, pero esperade que lles cheguen os regalos e que veña algo de volta, non? A ver quen son. Os regalos teñen que estar alá xa, Marilín? Pois sí, porque os mandamos urxentes. Como é? A que dedica o tempo libre? A palilla. Mira, menos mal que non hai público, senón vai a ensalada de tomates. Que va, non está nada mal, mira que xeito lle dan, Ai, desde logo tedes un gusto, vale vos calquera cousa, vai a oíd. Non, é que unha canción que ten ritmo e pejadiza, ben podría ser a canción do verán. Temos escuitado cousas peores, non? Home, sí, mira, de Melody. A canción de Carlos e máis a miña non é tan así, vai máis ben noutra onda, máis ben na onda metafísica. E pa min que lle falta algo de cima, sabes? Pero estas mira que ritmo leva. Sí, teñen un ritmo, teñen un saco de patacas con máis ritmo que elas, A letra é túa, non sabela? Sí, pero non toda, Que a cambiaron. E, ademais, a letra non ten nada que ver, porque mira ti a diferencia de New York cantado por Frank Sinatra ou por Leonardo Dantes. Xa, así que o problema son as voces. Como non está tú aí, se cadra... Desvirtúase a canción, desvirtúase. E, ademais, non me poñes nerviosa, que despois vou eu. Xa verán elas co que cantar. Eu vou de terceira, sí. Se Carlos aparece, claro. Si, muller. Petróleo empeza xa, non teñas medo a sentirte o noso novo alcalde. É como a que dedica o tempo libre a palillar, a marisar. Rejeifeiras do carallo.
Nin a metade do medo que tiña eu. Nin a metade do medo que tiña. Elo. Veña, home, non te poñas así. Meterose contigo como se podía meter... Contigo, neno. Non, cun ministro, por exemplo. Veña, eu deixo, vos é que xa nos vai tocar a Rosa e máis a mí todo un pouco. Veña, vémonos cá. Ai, oiches, é que vai facer de pillar a papuda en selo. Ti en Rosa. Eu. A Rosa dalle vergonza facela píllara. Veña. Un paquete dos Estados Unidos. Ah, que che dixen, Avelina? Sí. Ampliando fronteira seguido aquí, alo. Tío, xa vexo, señor alcalde. A ver, pois aí. A ver. Mira que destampas, Alo. A ver ese whisky, Este témolo en Claudio, que pasa aquí? Un campamento de caravanas. Ah, vedes, son ecoloxistas como a min. Que ollo teño. Un CD. Ai, sí. Ai, claro, como nós lle mandamos o dos Tamara, eles mandannos a nós tamén. Será country dese, non? Será? Mira, pero isto non será de Nazarenos. O mellor ven de Andalucía, non? Pois a cadra New Morning é unha colonia de andaluces, Oiches, ti non decías que a bandeira desta xente tiña un círculo? Sí, iso me dixeron. Non fixei moito. É que me fixo moita gracia porque coincidía coa bandeira de Melgacho, que tamén ten un círculo, non sabes? Xa. Non vos soa este símbolo? Non. Que ten? Sí, é o símbolo do Ku Klux Klan. Do que? Do Ku Klux Klan, que non sei como non me dei conta antes. Os que andan a golpes cos negros. Sí. Sí, sí. Pero ten que haber unha confusión. Sí, non hai confusión ninguna, está ben claro, mira estas roupas. Me cago nas 7 columnas que aguantan do firmamento, che! Sí, e o malo é que agora eles ten os nosos símbolos aló, a saber o que fan con eles. Hostia. Como saiba lindiña isto, como saiba calquera isto. É que me chimpan fora, xa. Pero quen se lle ocorre? Non haberá vilas no mundo e tiñamos que irmanarnos co Ku Klux Klan. Nada menos, tamén é puntería. Si, puntería de Carlos. É que tamén fiarte dun chat. É que... sen ter máis datos. Muller, eu fixeno por ben, non? Vin ali New Morning e parecía xente normal. E ademais estaba a coincidencia coa bandeira de Melgacho, o círculo, que parecía un bo sinal, o que sei. É que era mellor morrer E ti tamén non te pulles no peor dos casos. Foi culpa del. Se o deixases actuar a él, xa estaba. Se o deixase actuar a él, xa tiña mandado unha foto de Belinda máis outra de Carmiña. Home, Carliños, o líder era meu irmán. Lindiña, a súa cuñada, non é? Si, é Carmiña Non me súa moledes. sobrinha, por favor. Ti logo faz lazos familiares. Imos ver, o primeiro que hai que facer é devolver os agasallos, Moi ben, pois, se a botella vai de... o whisky volve pesado. Ela. E non se che ocorre ningunha estupidez máis, non? Sí, convidalos a vir, e aquí pon que aceptan. Que? E agora van vir e van nos linchar a todos. Vos non vistes a película de Mississippi? Hai que disuadilos. Hai que disuadilos como sexa. A ver. Mandamos un email, porque aquí temos correo electrónico. Desconvocamos a xuntanza. Ou metémoslle medo no corpo, o que queirades. O caso é que esa tropa non puña o pé aquí en Porto Sás. Sí, ti ponte chulinda por riba para que se cabren. En canto nos vexan a nós, van nos querer matar a todos, xa verás. Pois hai que facer algo e facelo xa. Esperade. Estáseme ocorrendo algo. É arriscado, pero pode funcionar. Caladiño estaba máis guapo. Tiven unha idea, vaya idea. Ainda hoxe me dan arrepíos. Nin un iceberg, nin nave espacial, nin un superpetroleiro. A cousa máis grande virá por todas. Rápido, de Porto Sás. Hai que fallar que non imos dar peco de laica. Agora non é momento para cánticos, Rosa, acaba de pasar algo moi gordo.
Nin ensayos, nin repaso de letra, nin farrapo de gaita, todo mundo coa súa parella, menos eu colgada como sempre. Iso agora é o de menos, O de menos, o de... Oi, no, coa ilusión que lle puxemos agora xa non che interesa, non? Quen me mandaría... Rosa, acaba de pasar algo arrepiante, muller. Non é momento agora para irnos. Estás me poñendo nerviosa, o que foi o que pasou? Xa cho contarei polo camiño. Ti confía en mí. Xa sabes que eu sempre digo que a grandes males grandes remedios, non? Son trebón que boas mareas hai en Portosal. Mi madriña, vaya grupo armado islámico con tan pouco xeito. Petróleo, ponte no medio, anda. A ver. Veña, está. Cara de mala hostia, como é debido, eh? Ai, mira, hai que acabar con esto canto antes, eh? Melinda, sube o pano, muller, que ainda nos van recoñecer. Ei, Viriato, ti así non pasas, tapa un pouquiño, María, ponte un pouquiño por diante. Ai, mira, é que así parecemos galegos disfrazados. Isto é unha choqueirada, Carlos, eso que? Ese reloxo, ben se ve que é europeo, as leguas. A ver, ó! Tápao. Veña, todos en posición de combate, que se vexe as claras que somos un grupo de activistas islámicos do máis perigoso. Estamos? Foi o típico caso de idea brillante que non termina de encaixar. Estaránse preguntando se funcionou ou non funcionou o da foto facéndose pasar por activistas árabes. Pois, para facerlle honor a verdade, funcionar non é a palabra. Non exactamente. Durante uns días houbo calma. Ninguén soubo nada e os de New Morning non deron sinais de vida. Nos andábamos nerviosos, pero a xente da vila, ignorantes do perigo, estaba moi centrada nas votacións para elixir o himno. Este silencio é matador, eh? Cala. Así fan os indios antes de atacar. Cala, tate caladiño, Morilín, tate caladiño. Non, porque é... Tate caladiño. Ei, hola, xa me comentaron que a letra do teu himno vai que é picante de todo, está ben a cousa esa. Carliños, vote pola túa canción. Moitas gracias. Bonita, que sí. Chao. Chao. Esas noticias deles, o mesmo se estamos rodeados. Outros. Que? Dille a tua nai, dirás a tua nai que a bandeira preciosa, todo fío de ouro, tío, todo fío de prata, dirás yo, Señor alcalde. Dime. Chegou carta aos Estados Unidos. Moi ben. Moitas cousas veñen. Non lle deas golpes, non si é que temos unha negociación con eles. Xa. E o mellor é, pois, pasamos a formar parte nós tamén dos Estados Unidos de América no aquel, non? Marilín, abre ti a carta porque é a única muller e o aquel da sorte. Eu non entendo nin papa de inglés, como vou abrir eu? Non, a min a traducción inversa non se me dá. Mira, venga, nome do alcalde. Xa, pero... Excusamos do protocolo. Ti falas inglés. Vale. Abre a puta carta! Toma. Menos mal. Ai. Vaya, que me arrebenta a cabeza, vaya que... Pero que di? Que? En resumo, dúas noticias, unha boa e outra mala. A boa é que renuncian o irmán a ¡Oh! Que che dixen? Estamos safos! Sabía que ia resultar, Dicía moi intuición. A mala é que nos condenan a morte. Portosás exerciu o seu dereito a voto e pola vía da democracia xa temos gañadores do noso concurso de himnos. E os gañadores son chan, a parella formada por Sabela, a nosa suiza, e máis por un servidor. Gracias, pobo de Portosás, pola confianza. Agardamos que esta repichoca reivindicativa das virtudes da nosa vila nos represente como é debido. O premio consiste, como todos sabedes, nunha viaxe á vila irmá de New Morning. Non hai viaxe, están me indicando
Parece que hai viaxe a outro sitio. Ben, estamos un tanto desconcertados, parece que están cambiando as bases do concurso neste momento. Tentaremos manter información. Ben, por orde do señor alcalde, prendan todos os televisores. O noso mandatario vaise dirixir ao pobo de Portosás. Ai, este esposo meu colleuno con ganas, Seguro que son boas noticias. Acho que quere estragarme a viaxe. Coas ganas que eu teño de pasear por Central Park, pola Quinta Avenida, de subir á Estatua da Liberdade. Total, a mí o avión dame claustrofobia. Xa, Pitusa, pero a Sabela e o Brais xuntos, no mesmo cuarto, co que lle gusta o Brais o acordeón, dalle que te dalle. Ai, eso sí que é romántico, Shhh, calade! Cidadanos todos, somos unha vila que eu penso que ca axuda do noso Señor sairemos adiante. Mira, pareceme xa pilas que non pon un pé na misa. Dirixo a vos para darvos unha mala noticia. New Morning, esa vila irmanca que ansiábamos nós, pois vai a estreitar relacións, pois mentimos. Ai, se metemos unha demanda por fraude. New Morning é nin máis nin menos que un grupo de salvaxes, de uns elementos perigosísimos do Ku Klux Klan. Pero que di? De ti, buscados polo FBI. Manda. E ainda por riba, acábanos de declarar. A partir dese momento, en contra do que se poidera pensar, a xente comezou a frivolizar. Xa se sabe, o morbo. Todo o mundo en Portozás lle colleu gusto aos canais americanos e veña a facer zapping para seguir en a vida e milagres de New Morning. Por uns días, en Portozás todo foron bromas co conto dos americanos. Foi un rir por non chorar. O medo no corpo axudou moito a tanto cachondeo. O noso alcalde quedou traumatizado e montou un dispositivo de defensa persoal acorde coas circunstancias. Algo atípico, pero políticamente correcto. Tásme tocando os xoguetes, Manolo, tásme tocando os xoguetes ti a min. Entende? Ti tens de que mirar por baixo, o coche, máis nada. Xa, meu home, o que tiña que estar nervioso son eu. Ok, mira, saio. Táteme atento, Veña. Vamos, señor, rápido. Síjame. Síjame, xo cubro eu. O coche rápido. No, suéltame. Ven aquí, Manolo, ven aquí. Date tranquilo. Deixa o espello ese, che. Xo deixei, señor. A ver, miracheche por baixo o coche. Sí, señor, non había nada. Nin rastro de atentado, señor. Non digas atentado, baixa vos. Date quietiño, camán. Por baixo do asento tamén, non? Tamén, señor. Só había gusanitos e algunha gominola de carmiña, señor. Aquí, eso resende... Aquí carallo resendo? Non se preocupe, señor, que... ¡Xamón! Era un saco de penso para as jaliñas que levaba no maleteiro, señor. Miña, moi ben. Sabes o que te digo? Que estes cuscús do carallo non teñen xoguetes a vir aquí e montar unha guerra, porque aquí veñen eses cuscús e que tomen moitísimo polo cu. Casi me dá un infarto, Cuscús!
fueron detenidos mientras intentaban incendiar una escuela de gente afroamericana. Fueron interceptados mientras corrían al grito de muerte a los negros asquerosos de Puerto Sass. El FBI investiga el enigmático sentido de estas palabras y su posible vínculo con elementos radicales islámicos. Ya que al recién desarticulado comando se le incautó esta fotografía. Mira qué pintiñas. Están petróleo, María, está... De su líder. Pantalones bombachos, gorro de pico, fajín y polainas, junto a los restos de una extraña bandera con un pez medio churruscadito. Informaron desde Miami, Coast to Coast, para los canales de habla hispana. Lupita Durango. Empezaches con bopé, petróleo. Vaya alcalde do nabo, por pouco desgraciasnos a todos. Desculpade, sí, xa. Os tipos pescaron, non son? Está tranquiliños tamén. É que fui... Home, pero fuches ti tamén porque és un discurridor, mira ti. Eu xa che disse, navegar por internet. Navegar por internet non é como ir nunha zapatilla, nunha sodia, que eu que sei, xa liámola. Pero como se vos ocurriu mandarlles traxes, a bandeira, ata unha queimada? Só vos faltaron as fotos e as direccións. É menos mal que nos demos de conta a tempo. Ti imagina que chegamos todos aló un avión? Ou que mandamos, por exemplo, a Blais e máis a Sabela, como son os gañadores do concurso, ala, que os merenden ali. A que se lle conte? Que? Pois tivemos sorte de que os pillaran os do FBI, senón podíase montar unha boa. Sí, tens que ter cuidado con esas amizades, papito. Ademais, dígoche unha cousa, Ramonazo, dígoche unha cousa. Non querías promoción, non querías promoción de Porto Sass, non queríades repercusión de Porto Sass. Coast to coast, Ross. Coast to coast. Están falando de nós en todo o mundo de fala hispana. En fin, que a xente esquece enseguida, pero o perigo segue aí. Non podemos esquecer que estamos ameazados por un grupo terrorista extremadamente perigoso. A ameaza pasou temporalmente, pero non desapareceu. Sirva esta testemunha como proba do acontecido e como fidedigna declaración dos feitos. Así foron as cousas e así lle las contei. Sí, señor, pero mira que mes peliculeiro, Carlos? Non é o que parece. Que podo cho explicar. Que non cho contei antes porque... por medo a que non me entendeses, entendes? Claro, xa se sabe. Xa se sabe o que, Carliños, a ver, xa se sabe o que, Mira, ti pensa que máis vale previr que lamentar. Sí, home. E ti, ás veces, non paras a pensar nas cousas. Eu non paro, e ti paras demais, así andamos. Mira. Pola miña trayectoria como xuiz, cheguei a ser unha persoa cauta e reflexiva. Que non digo que ti non o sexas, non. Pero tendes, con razón, a desentenderte de algúns problemas, non? Claro, lóxico, porque para iso estou aquí, non? Para cubrir esas lagoas, precisamente. Oínda vos leva razón. Pois claro que sí, muller. Mira, ti pensas sobre todo nunha cousa. Escuita. Mira, que himno máis bonito compuxo Brais, Que bonito, Pois sí. E a voz da Sabela? Non pensaba eu que tivera unha voz tan bonita. Moi bonita, sí. Pois o que che dicía, que... O ritmo, que este é un ritmo pejadizo, ritmo para bailar, Carliños. Este é un ritmo... non. Atención que me digas, compañero. Pero coño, nos vai cantar. Son pregón que vos mareas aí en